Dende unha embarcación bateeira no Porto do Xufre, as plataformas en defensa da ría da Arousa, Mina de Touro Pinonón e Ulloa Viva fan un chamamento a participar na manifestación deste vindeiro domingo contra Altri e a Mina de Touro Pino. Unha protesta por terra e por mar, na que agardan mobilizar medio milleiro de embarcacións da ría. Pretendemos conseguir que haxa tantos barcos como o Día da Pobra, vale? A pesar de contar con menos barcos legalmente con rol para poder acudir, porque como xa sabedes, o 90% dos barcos de marisqueo a flote teñen o rol entregado en capitanía e non poden desplazarse. Por terra agardan a chegada de milleiros de persoas ao municipio insular. A marcha partirá do Bao ata o Xufre. Recomendan achegarse con tempo para evitar o colapso do acceso. Non vir todos á mesma hora, porque entón se va a producir un colapso na entrada. Vir con tempo, aparcar, por tanto, con tempo, e os autobuses que entren, que descarguen a xente e que saian para, digamos, non ocupar, para aparcar en Vilanova. Os colectivos convocantes exixen a denegación definitiva dos proxectos de Altri e da Mina de Touro Pino. Denuncian que as empresas promotoras continúan impulsando os seus proxectos e que a Xunta segue mantendo abertas as súas tramitacións. Lembran que a mobilización social foi clave para frear estes proxectos a toda agora. Se a estas alturas non hai Mina e non hai Altri, é pola forza de todo un pobo e a presión aos nosos gobernantes que exerceu. Durante anos, a población directamente afectada e gran parte da ciudadanía e da opinión pública galegas. A nosa estrategia é continuar a loita, porque nunca nos deixaron enganar polas súas palabras baleiras. Dixeron que o archivaran, nos dixemos que o enterrasen, dixeron que o deixasen caducar, nos dixemos que o rematasen. Non son conscientes de que están ante un pobo experto e con ganas de loitar. Ao mesmo tempo advirten da grave situación que atravesa a ría da Arousa e da necesidade de protexer os recursos naturais, o marisqueo e a pesca. A Xunta nos quere impoñer un conxunto de proxectos contaminantes que van provocar, que eles queren que provoquen, un cambio no modelo productivo da ría da Arousa. E isto está claro. A productividade da ría da Arousa é totalmente incompatible con proxectos como a celulosa de Altri, a Mina de Touro, a planta de betume do Porto de Vilagarcía e o vertido dos dragados do Lérez na boca da ría. A marcha partirá ás 12 do mediodía do Bao co obxectivo de encontrarse xa contra 1 da tarde no Xufre coas embarcacións mobilizadas por mar.